Saludos, benvidos. Hoxe comparto mesa cun vello coñecido, con Marco Valerio Lama. Benvido. Moitas grazas, Laura. E hoxe imos a falar de literatura e de cinema, que se mesturan. A parte literaria, pona Marco, sí. E o día 17 temos unha cita. Fálanos un pouco. Pois vamos a ver, imos a presentar en Ourense a primeira adaptación cinematográfica dunha das miñas obras literarias. Neste caso é un relato que se chama Recuerdas cuando estábamos enamorados, co cal ganei o Premio Internacional en 1997. E que, bueno, lle vendín os dereitos de reproducción a unha produtora que tamén é ourensana, Raquel Menor, e ela, bueno, pues encargouse de facer o guión, non? Entón, guionista, actriz e productora, non? Foi no levando polos diferentes festivais que hai de curtametraxes por toda Europa e incluso por América. Foi finalista en Berlín, foi finalista en Nova York e despois ganou o Chicago Women Fest. Entón, despois de que ganou ese, presentou a un dos festivales de curtos máis grandes que hai no mundo, que é o Short Films de México, non? E ganou. E entonces aí foi cando decidiron que, bueno, que a obra se iba a facer realidade e que se iba a rodar, non? Teñen un director que aquí non é moi coñecido, pero que ali é unha persoa que como actor é impresionante. Ten 4 Arieles, que son os equivalentes dos Goya. Unha produción mexicana. Efectivamente, sí, toda a postproducción, toda está rodado en México, todo feito ali. O director é Noé Hernández, que ten 4 Arieles, son os equivalentes dos Goya aquí como actor, e esta é a súa ópera prima como director, non? E entón, nada, pois estamos moi ilusionados de facer a estrea no Liceo de Ourense, que é un edificio emblemático da cidade. A entrada é libre, co cal, bueno, pois agardamos que boa parte da sociedade ourensana vos animedes e veñades a estrea o día 17 ás 8 da tarde. Falamos no seu momento con Raquel, sentouse tamén nesta mesa, e falamos de que foi aquelo que lle enganchara desa historia como para querer levala ao cinema, non? É unha historia na que se fala de violencia machista, pero non da física, desa outra que fai tanto ou máis dano todavía, pero que está escrita en 1997, cando todavía non se falaba tanto desto, non? Efectivamente, é un tema que, bueno, eu non sei por daquelas, bueno, pois escollín ese tema, non? É unha historia dunha muller absolutamente desolada e destrozada por unha relación que naquela puxo absolutamente todo e que, bueno, recibiu pois moita violencia e moito desprecio verbal, non? E maltrato verbal e psicolóxico, non? Por iso, se tú la recuerdas cuando estábamos enamorados, non? É unha frase que el lle di nun momento co cal lle está reconocendo que xa non están enamorados, non? E que para ela é como que lle destrúe todo o seu mundo, non? Ese é o título da historia. O título, moita xente pensa que vai ver unha historia romántica. Non é para nada, é unha historia moi dura, unha historia moi cruda, moi cruel, como todas as que fago eu, son historias moi crudas. E sí que lembro unha anécdota que gustaría compartir, que foi cando me otorgaron o premio, claro, o Premio Internacional, e hai moitos membros do xurado son representantes da Academia da Lingua, non? Castelá. Estaba Josefina Rodríguez Aldecoa, Fernando Delgado, como nos membros do xurado, non? Entón, é un premio único onde chegamos en esa edición 1200 e pico autores, non? E cando me chamaron, a min chamoume unha persona que, claro, o teléfono fixo, que era daquelas no 97, non? E entón eu collín a chamada ás 4 da tarde dun venres e me di, don Marco Valerio, tal, e si son eu. E entón me dice, soy Josefina Rodríguez Aldecoa. Entón eu, claro, puxeme en posición de firmes porque dices, hai que cuadrarse, evidentemente. Claro, ten que ser unha académica da lingua que me chama por algo eta. Entón, claro, era polo tema de que me daban o premio. E comentoume unha anécdota que me decía que durante, como o relato se presenta cunha plica en sobrepechado, durante todas as fases eliminatorias, eles pensaron que era unha muller quen escribía o conto. Deron por feito que era unha muller. E cando abriron o sobre e resultou que era un home, e ademais que daquelas tiña 27 anos, pois quedáronse en cuadro todos, non? E dice, mirámoslo moitas veces para ver que nos equivocáramos e dixemos, a ver se imos cambiado o sobre de tal, non? Entón, quere dicir que creo que a perspectiva do punto de vista da muller está moi acaída e moi lograda nesta historia, e que a xente, a interpretación de Raquel é soberbia,
que vos vai a estremecer a todos. Raquel é outra ourensá, como recordabas, ti puxo moito empeño en levar isto en marcha, en sacalo adiante, ti falas dunha curta, pero non é unha curta porque dura 20 minutos. Sí, son 20 minutos, o concepto mexicano de curta non é o mismo que aquí, non? Son 20 minutos de proxección, despois faremos un breve coloquio, ela e eu, unha intervención, e se hai preguntas da xente, pero a historia é moi densa e ten moita, para min, o que che digo, tanto a interpretación dela como el, que Alberto Estrella, que ali é un personaxe tamén moi sobradamente coñecido, ela nos vai contar, que non vou destripar eu aquí, anécdotas do rodaxe que foron moi duras e moi intensas, porque esas vivencias que se viven cando tú estás interpretando ese tipo de personaxes son moi duras de levar, escenas que se tuveron que repetir moitísimas veces, pero para min é soberbio o resultado que conseguiron, os diálogos son un respeto total á obra literaria original, co cual, bueno, eu estou super feliz de poder presentar isto aquí en Ourense. Vamos a matizar iso que acabas de decir, porque moitas veces sucede que cando unha obra literaria se leva ao cine, a adaptación do guión deixa moi descontento, en moitos casos enfadado, o autor da novela, non? Neste caso non é así. Non é así porque, a ver, Raquel colaborou comigo, eu propúxome varios, o sea, eu lle propuxen varios textos, non? E lle gustou este. Desde que o colleu e empezou a guionizalo, porque fixo o guión ela, o guión cinematográfico, ela mandoume diferentes versións, con diferentes desenrolos do personaxe, porque claro, a extensión literaria era moi breve para facer 20 minutos de metraxe, non? Entonces, como se desenvolvía eso? Quero dicir que nese sentido traballamos codo a codo, non fixo nada en contra da miña vontade, non? Sempre estuve informado de todos tal, e eu a verdade é que non lle correxín prácticamente nada, porque todo o que facía me parecía que iba na liña que eu quería profundizar, co cual, bueno, eu quedei moi contento, o puden ver nunha pantalla do ordenador, vai ser a primeira vez que vou a ver en pantalla grande. Iba a preguntarche eso. Sí, eu trouxo ali nun ordenador portátil para que o vira, o resultado final a min encantoume, feliciteina, de feito hasta me emocionei porque hai escenas que son moi duras, e avisamos que para maiores de 16 non é un tema doado de levar e ten escenas explícitas, entón, bueno, claro, non é un parque infantil, non? Quen queira chegarse, ten que recoller invitación previa ou non? Nada, entrada libre, o aforo hasta que se encha, pois son 150 butacas, co cual hai sitio, si que veñan con tempo porque vamos a ser puntuais, non vamos facer agardar a xente que este puntual ás 8 da tarde, entonces, bueno, pois para as 8:05 empezamos a proxección e nada. Estrea en Ourense, sei que o resto depende de Raquel, porque é a productora, pero que che gustaría que pasase con el? Bueno, a ver, digamos, o pitching xa tuvo tantos premios que, claro, nos agardamos que ahora con isto empece a ter recorrido tamén, claro, sabes que os recorridos destas curtametraxes son moi complexas, primeiro, porque non entran nas salas comerciais como película normal, e en moitos festivales te quedas fora pola extensión que ten. Claro, porque non é unha curta como entendemos aquí. Unha curta de 5 minutos ou 8 minutos, claro. É unha curta que se vai a 20, aquí chamaría medio metraxe, non? Entonces, claro, non ten un encaixe doado, pero bueno, vamos a procurar eso, que se mova por todos os festivais, que é a recorrido que ten, e bueno, vamos a agardar. Estamos, a verdade, que moi ilusionados con este proxecto. Bueno, para min, como autor, é un orgullo, por suposto, que se faga, pero sobre todo porque creo que o resultado merece a pena. O resultado de ver como quedou me parece que é soberbio e que está moi ben feito, desde o meu punto de vista. E na xenda de Marco, en que estamos agora mesmo? Bueno, agora estou preparando o lanzamento da miña próxima novela e escribindo a seguinte, co cual, bueno, con moitos proxectos na cabeza. A próxima novela, seguramente, se todo vai ben, sacarémola para principios do ano que ven. E a que estou escribindo, pois aí estou, pouco a pouco. Con calma, volveremos sentarnos con un poquinho máis de calma. Feito. Marco, un placer, como sempre, moitísimas grazas. Moitísimas gracias, Laura, por atendernos. A todos ustedes xa saben o de sempre, ese día o 17, se non teñen plan, no Liceo, a proxección de Recuerdas cuando estábamos enamorados, Marco Valerio Lama, Raquel Menor, dous ourensáns, unha cita que paga pena. Moitas grazas por estar aí.